Eu son Ansos, neta da que fundou a tenda. O comercio chamase Algui, mercería. Fundouse no ano 1948. Fixemos o ano pasado 70 anos. Cambiou moito a rúa. Antes as casas estaban habitadas, había familias. Nós que vivimos da xente daqui, non do turismo, ao non ter población fixada aquí, o comercio foi a menos. Está quedando a rúa sin comercios dos de toda a vida. Es que agora casi non podes mercar unha cousa práctica na zona vella. Se queres comprar algo que necesites, máis ben tens que desplazar a zona nova. De comercios que tiñen personalidade, foron pechando e abrindo tendas de souvenirs, de baixa calidade, todas iguais, pero debe ser o que dá cartos porque é o que máis se monta. Os alquileres, eu non estou a tanto, pero sí que son desorbitados polo que leo na prensa. Nos, agora mesmo aquí, se tuveramos que pagar un alquiler, un lugar, ainda que fora barato, xa non nos poderíamos manter. E supoño que, como eu, hai máis xente. Algúnha tenda hai de artesanía, con encaixe de bolillos, con cerámica galega, pero son as menos. E ese tipo de negocio sería o que había que potenciar, querendo turismo, claro. Non me gustaría ter que pechar e que me gustaría que os negocios tuveran máis personalidade, porque eu creo que incluso atraería máis turismo, porque queda sin vacío, parece todo de plástico.